Bueno, pois esta idea surge a partir de, bueno, como aprobara as oposicións de bombeiro e demais, pois entre unhos compañeiros o que fixemos foi, bueno, adquirimos 10 colmeas, empezamos a traballar con elas un pouquiño, bueno, observar e demais, uns aprendices éramos, bueno, como seguimos sendo ahora. O que fixemos, pois nada, empezounos a gustar o mundo de como traballaban, levantar os cuadros, bueno, ao principio tiñamos un pouquiño de medo, o que é un pouquiño de respeto, aquí, Dios, aquí nos piquen e demais. Pero bueno, ese medo foi pasando. Entón, o que facíamos era, levantábamos os cuadros, pois poñémonos a ver como traballan, que curioso, empezábamos a ver as típicas danzas que facían para saber onde tiñan que ir, hacia onde se tiñan que dirigir co néctar, por onde sabían onde estaba o néctar, entonces elas ao realizar o baile indicaban a dirección. Eso podes apreciar nas colmeas. Chamáranos unha vez para ir a recoller un enxame, por exemplo, fóramoslo recoller sin experiencia ninguna, chegamos e puxemos, por exemplo, unha caixa con cera e apoiamos a cera. Bueno, o que pasou foi que esas abellas pousáronse na cera, metímola dentro da colmea, o noso asombro foi que as abellas empezaron a facer un pasillo e a desfilar todas por o tronco do árbol abaixo hasta entrar todas á colmea. Claro, chamounos tanto a atención eso que empezamos, pois xa tiñamos 10 colmeas, pois empezamos a investigar un poquinho máis. Foinos enganchando hasta que ao final, bueno, pois como podedes ver, ahora contamos aquí con 70 colmeas, temos algunhas máis por outras zonas tamén de Boborás, bueno, vamos aos pouquiños crecendo e facendo as cousas ben pouco a pouco. Tamén temos en mente algún proxecto futuro, vale, vou vos a dar así uns pequenos coletazos para que sepades, máis que nada para ensinarlle a xente, vale, o importante que sería a abella para nós. Non só ensinarlle o importante que sería a abella para nós, senón como traballan, de que forma traballan, poder ensinarlle as reinas que poidan casi tocalas ca man, por así decirlo. Pero bueno, é un proxecto que temos aí en mente que vai pouco a pouco, vale, só vos podo adiantar que, bueno, estamos ahora mismo en proceso de adquirir unha vivenda, vale, para poder comenzar a montar todo isto, vale, que vais, como xa vos digo, a largo plazo, e así poder, pois, facer visitas tanto os escolares, xente maior, excursións, etc. Máis que nada para concienciar un poquillo a xente do que son as abellas, que non só que teño abellas no xardín, vounas a matar, non, para que vexan o importante que son, por exemplo, cando as vemos, como vos contei antes, nas flores polinizando, cando as vemos, por exemplo, por poñer un caso, a velutina que está matando nelas, vale, para concienciar un poquinho a xente que tamén trampena a velutina, pois que sea un poquinho didáctico, que poidan, que sea como unha especie de taller, que poidan incluso meterse en unha zona que sexa cristalada co seu traxe para poder ver os panais de cerca, poder casi tocalos, vale? Bueno, ese é un proxecto un poquinho que xa che digo, estamos levando a cabo, pero bueno, vai a bastante largo plazo porque é bastante complicado, bueno, o tema de, bueno, conseguir tanto a vivenda como a zona que ten que estar alexada dos núcleos urbanos, etcétera, etcétera. Ben, vamos a empezar así un poquinho polo máis básico, vale? Para que vexades. Ben, a colmea consta de 10 cuadros que son exactamente igual que estes. Que pasaría? Nos o que lle colocamos sería cera completamente estampada, é dicir, cera completamente lisa. O único que ten é un pequeno relieve, vale, para que elas sigan a forma do que sería as súas celdas, vale? Por que elas estiran estas celdas? Para guardar mel, cría, polen, etcétera. Ben, vamos a pasar a outro cuadro, vale, para que vexades un pouquiño máis como, vale, teñen todo estirado, donde meten a cría, etc. Este panal, como vedes, é novo, vale, ten unha cor moi clariña e non está todavía completamente estirado, vale, solo esta zona de aquí abaixo que estaría sin estirar.
Vale, aquí temos un cuadro que estaría completamente estirado, vale? Como vedes, a cera é moita máis escura, por lo tanto, esta cera xa habría que cambiala porque xa é bastante bella. E vedes esta zona, vale, isto que é como un parche, sería donde está xa a cría operculada. Que quere dicir operculado? Que está completamente cerrada e como ten esta cor así tan escura, está a punto de nacer. Canto tardan en nacer estas crías, as crías das abellas, das obreras? 21 días desde que se pon o ovo hasta que salen dese opérculo. Ben, estamos intentando buscar por aquí a ver se topamos a raíña para poder enseñala. Pero bueno, anda escondida, parece que non quere ensinarse. Bueno, seguimos así un pouquiño, vale, para que vexades, nestas zonas de arriba, se podedes apreciar, vale, están todas tapadas e cubertas tanto de mel, vale, como de polen. Por que gardan a mel e a polen alrededor da cría? Porque este van a utilizalos tanto para alimentarse elas, que ahora mismo moitas estarían coa cabeza metidas dentro desa celda alimentándose, e para alimentarse tamén elas utilizan o que sería o polen como proteína, vale, unha fonte de proteína moi boa, e a mel tamén para alimentarse. Vale, este sería outro cadro. Podemos observar a raíña, vale, tivemos sorte, aí a temos, está marcada de azul, vale. E vos preguntaredevos por que se marca de azul a raíña, vale, dependendo do ano cal sexa, márcase de unha cor ou de outra. Hai unhas reglas, vale, por as que nos regimos os apicultores, que dependendo do ano que sexa, márcase dunha cor ou de outra. Ben, esta está marcada de azul porque é deste ano, é unha raíña nova, por lo tanto, ten moi boa posta e é moi fértil. Por que as marcamos? Por o que vos acabo de contar agora. Canto máis nova sexa, mellor. Aos 2 anos, 3 anos como moito, xa deberíamos cambiar as raíñas. É dicir, se a colmea non as cambia, deberíamos cambiar nós. Por que? Porque a reina deixa de ser fértil e, por o tanto, non poñería tantos ovos, a colmena debilitaríase e podría incluso chegar a morrer. Pero antes de que pase isto, elas mesmas construirían unha raíña de sustitución. Ben, a raíña, que pasaría, como pon ela os ovos? Vale, ela o que fai, ten o cu moito máis largo que as súas obreiras, e o que fai é metelo dentro destas celdillas. Dentro das celdas o que pon é unhas larvas, vale, moi pequeniñas, que as pon de pé. Vale, esas larvas, como vos comentei antes, tardan 21 días en nacer, desde que pon o ovo hasta que saen. Eso serían as obreiras. Os zánganos, por exemplo, vale, nesta colmea estamos intentando buscar, vale, non topamos ningún, pero que sería o zángano? O zángano sería o macho da colmea, é dicir, quen fecunda as reinas. As reinas, cando nacen, o que pasa é que son infértiles, é dicir, a raíña, ao non estar fecundada, non pon ovos, por tanto, tería que facer un bo nupcial, saldría, faría un bo nupcial, aparearíase cos zánganos, e a partir de aí, en 7, 9 días, comezaría a posta, vale? Que pasaría? O zángano ten que ser bo, vale, ten que ter boa xenética para que as crías que pon a raíña, pois tamén sean de boa xenética. Vale, unha parte super importante de todo apicultor que nadie debería olvidar, sobre todo, vale, cando somos novatos o que suele pasar é que nos olvidamos do afumador, non? Vale, isto sería o afumador, que consta dun fuelle, unha parte onde metemos tanto cartón como todo o que queiramos queimar para poder facer o fumo. Vale, é unha parte moi sinxela no que nos apretaríamos, vale, este fuelle o que faría é coller o aire e impulsalo para sacalo por a boca. Ben, que levaría, que contería dentro este afumador? Nós o que facemos é, persoalmente, utilizamos cartón, vale, e o que metemos é folla, tanto de laurel como de eucalipto, vale. Para que utilizamos esa folla de laurel e de eucalipto? Para que lle dea un cheiro un pouco peculiar, vale, para que non sea solo fumo. Entón, contamina moito menos que meterlle calquera outro tipo de erva e tamén axuda a prever, o ataque da barroa, ese ácaro pequeniño que se pega no que serían os tórax das abellas, nas as, etc.
Entón, agora o que estamos intentando realizar, é dicir, estamos intentando innovar un pouco, é non utilizar fumo. O que estamos intentando é traballar con auga pulverizada. Tamén facemos coas mesmas follas, tanto de laurel como de eucalipto. O que facemos é ferver a auga como unha especie de infusión, botaríamola dentro de un pulverizador, e o que faríamos é, en vez de utilizar o fumo para botar as abellas, o que faríamos é pulverizar a auga, tranquilizarías un pouco máis e non contaminaríamos. Pero bueno, que sepades que isto é unha parte moi importante, vale, sobre todo a iniciarse, que nos olvidamos moitas veces del, sería unha parte moi importante para todos os apicultores. Ben, o que elaboramos basicamente é mel, porque como empezamos fai 2 anos case, o que estamos basicamente sacando a mel. Ben, a mel, por exemplo, extrémola no que sería a primavera, verán, dependendo de como veña o tempo, vale, que o tempo influyenos moito, sobre todo na floración, dependendo de como veña o tempo, pois se sacarías en xuño, setembro, agosto, vale, temos que ir xogando un pouquiño co que sería o tempo. Como xa vos digo, o que sacamos de momento é mel. Que pasa? Sacamos tamén un pequeno bálsamo labial, vale, que está feito de produtos completamente naturais, é bastante difícil de untar, vale, debido a que os componentes son naturales. Levaría cera, mel, propóleo, vitamina E e aceite de almendras. Un bálsamo moi sencillo, bueno, pues para hidratar un pouquillo os labios e nada máis. Tamén temos en mente este ano, bueno, estamos probando a facer propóleos, vale, porque o que queremos é facelos de calidade. Entonces vamos pouquiño a pouco para que salgan o mellor posible e non pois lanzarnos xa directamente ao mercado e que sea, por poñer un exemplo, de mala calidade. Entonces vamos aos poucos, iremos evolucionando. Este ano ofreceremos pois o bálsamo labial un pouquiño mellorado, a mel seguramente xa vaya con unha humidade moito mellor, o ano avanzaremos cos propóleos, bueno, seguiremos ano a ano innovando cada vez máis. Comentarvos tamén, vale, se vedes esta especie, vale, como unha especie de pegamento, vale, que elas utilizan para sellar a colmea, vale, eso denomínase propóleo. Para que utilizan elas o propóleo? Vale, como os acabo de decir ahora, elas utilizan máis que nada para sellar a colmena, sanear a colmena, etc. Por exemplo, imaginadevos, se entra calquer tipo de intruso, vale, calquer tipo de insecto malo, etc, dentro da colmea, elas, se o matan, o que farían é, con este propóleo, momificarían, vale, o que sería a ese insecto, ese individuo, un rato mismo. Eles o que farían é coller, mataríano e envolveríano, momificaríano con este propóleo, vale. O propóleo é moi bo e moi sano, ten moitísimas vitaminas e utilízase moito para facer unha especie de xarabe, vale, que se utiliza para diversas funcións, sobre todo para a garganta, cando nos empeza a doer, cando temos placas e demais, vale. Hai unha receta, vale, que nós estamos facendo ahora, estamos intentando mellorar. O que se utilizaría é un gotero, vale, é unha cousiña moi pequena de 20 ml, botaríamos 3-4 gotas en unha cuchara sopera, por exemplo, e o que faríamos é tragalo, vale, tomalo durante 2-3 días e a garganta quedaría totalmente lista. Vale, para que vexades que isto, as propiedades desto son completamente curativas. Cando elas utilizan para sellar a colmea e incluso para chegar a momificar intrusos que lle entran na colmea unha vez mortos, pois di moito deso. Ben, vamos a pasar agora a ver un pouquillo, a ver se teñen xa algo de mel recolectado. Vale, esta era unha colmea moi nova e vamos a ver como está. Vale, se vedes, os cuadros son bastante difíciles de sacar. Por qué? Porque elas, todos os huecos que quedan libres, o que fan é sellalos co propóleo, vale, con eso que vos acabo de ensinar. Vale, se podedes observar este cuadro, todo o centro, se vos fixades, xa está repleto de mel, vale. Que pasaría? A mel está aberta, a mel non estaría apta para o seu consumo. Por qué? Porque tería unha humedad algo máis alta do normal. Entonces, elas, cando é apta para o seu consumo, o que farían é cerrala, é dicir, opercularían a mel, cerraríana, vale, e aí sí que estaría apta para o consumo. Ben, vale, como vedes temos aí un panal, están empezando a encher xa bastante o que serían os cuadros. Vale, este cuadro tamén estaría
sellado, vale, por a zona de abaixo, se vos fixades, con propóleo, vale, tendría no pegado outro, tamén estaría repleto xa de mel, fartaría cerralo. Vale, e se vos fixades, nas zonas laterales da colmea, na zona das medias alzas, que son donde nós recollemos a mel, estes cuadros son os que máis tardan en encher, vale, en rellenar. Por qué? Porque elas sempre empezan desde a zona central, vale, hacia o exterior. Entonces, estes son os que máis tardarían en encher. Se vos fixades, vale, ten unhas gotiñas, case nada de mel, de feito ainda falta algunha zona por estirar. Ben, que pasaría unha vez que esta mel estuvese completamente cerrada? Vale, unha vez que estea completamente cerrada, nós o que facemos é, vimos ao colmear, retiramos estas medias alzas, vale? Sería o corpo da colmea, que sería a cámara de cría, e sería esta media alza, nós retiraríamos a media alza, que é onde está a mel, cerrada e operculada, e, como está completamente cerrada, pasaríamos a quitarlle esa capa finiña de cera que ten cerrando a mel, porque xa estaría óptima para o seu consumo, e o que faríamos é retirámola, vale, con un cuchillo ou con unha espátula pequeniña que temos de picos, vamos a quitando pouco a pouco, vale, a capa de cera que ten por riba, meteríanolo nun extractor, vale, nun extractor que dá voltas, vale, a unha velocidade e unhas revolucións determinadas, e empezaría a sacar a mel, empezaría de menos a máis, e o que faría é sacar a mel e ila pegando ás paredes, que despois deslizaríanse hasta o fondo do extractor para poder botala nos bidóns, vale, pero eso que sepade é super importante, vale, a mel ten que estar cerrada, vale, é dicir, operculada, completamente cerrada por encima, para que sea apta para o seu consumo, vale, porque senón a humedad sería moi alta e, bueno, podría provocarnos doenzas na barriga, etcétera, etcétera. Bueno, outra cousiña máis que vamos a explicar, vale, se vos fixades no colmenar, temos colocadas estas arpas. Estas arpas o que cumplen é a función para bueno, manter un pouco a raya o que sería a vespa velutina. A vespa velutina, como sabedes, cando chegou aquí a España comezou a invasión, e a nosos apicultores o que fai é dificultanos moito o traballo, debido a que cando é época na que a partir ahora de maio empezan a construir xa os nidos secundarios, hacia agosto, setembro, empeza a vir o ataque forte da vespa velutina, o que fai é que elas están todo o rato asediando a colmea frontalmente, é dicir, non deixan traballar as abellas, case moitas veces non as deixan nin entrar na colmea. Por que? Porque o que fan é, según veñen voando, elas están posicionadas estáticamente, según veñen voando, cázanas, mataríanas e levaríanas. Leva habido casos, por exemplo, a min, o ano pasado, neste mesmo colmear, atacáronme 3 colmeas, metéronseme dentro, coméronme tanto a cría como a abella, comeron macera, é dicir, fixéronme un estropicio. Entón, o que intentamos é solventar un pouquiño co que son estas arpas, vale, que son eléctricas. Estas arpas están todas conectadas en serie, vale, e o que teríamos sería unha placa solar, vale, unha placa solar con un transformador, e todas as arpas tendrían a mesma tensión. Que pasa con isto? Diredes vos, joder, é que poden tocar as abellas? Non, as abellas non tocan, vale, porque os fíos están postos a unha distancia no que a abella pasa cómodamente por eles, pero a vespa velutina, cando leva as alas desplegadas, por exemplo, aí tocaría, sempre tocaría un polo positivo ou negativo, e, por tanto, bueno, pues morrerían. Intentamos paliar un pouquiño o que sería o ataque con eso. Tamén colocamos moitas trampas, vale, na época de primavera, que serían unhas trampas que realizamos con botellas e unhos bicos, e vámola renovando cada 12-15 días. Este ano, por exemplo, na zona esta onde temos as colmeas, na zona de Boborás, concretamente aquí, na contorna, onde fixemos un reconto, vale, das últimas trampas que nos quedaban por retirar, sacamos 223 raíñas solo, estou falando en un radio de 300 metros, nada máis. Por a zona de abaixo ainda nos quedan unhas 45-50 trampas por recoller, e bueno, por as contas que levamos entre nós e os veciños, xa van pasadas as 1500 raíñas de vespa velutina. Entón, é un ano onde se vai baixar moito a incidencia, por exemplo, pero bueno, hai que seguir pelexando todos os anos por o simple feito de que senón as abellas mataríanolas, e como sabemos as abellas son moi importantes para o ecosistema, tanto para a polinización como para nós. Vale, as abellas, nós sen abellas non viviríamos, é dicir, a especie humana extinguiríase en un plazo de 3 anos,
por así decirlo. Por que? Non teríamos froitos, non teríamos a flor, os árbores, por exemplo, non poderían polinizar, é dicir, o fruto sería moi pobre, e sería todo un ciclo, é dicir, se as abellas non polinizan, os frutos, por exemplo, serían moito máis pobres. Que pasa se son moito máis pobres? Os animais, por exemplo, que se alimentan dos frutos, pois non tendrían tanto alimento, chegarían a morrer, etcétera, etcétera. Vale, ese é un ciclo que se repite, por eso nós o que intentamos é manter un poquinho ao marxe a Vespa velutina e intentar defender o máximo posible o que son as nosas colmeas, tanto nós como non só nós, sino a xente dos povos que ten árbores frutales e demais acaban cos árbores frutales porque morden a fruta, estropeana, entón, bueno, pues o que intentamos é un poquinho pues paliar ese efecto. O ideal sería pues, bueno, que nos axudasen un poquinho máis desde arriba, sacando unha feromona pues que pudese atraer tanto a machos como a femias, pouquiño a pouco ir baixando a incidencia, pero bueno, temos que ir loitando así pouco a pouco cada ano con elas, non queda outra. A quen lle gusta isto, pois ao final faz o posible, moitas veces estar aquí no colmear desde as 8 da mañá, desde as 9 da mañá, comer aquí un bocadillo, etc, para mirar se veñen velutinas, cazar as velutinas, vale? E o que facemos tamén, por exemplo, é unha técnica que se chama técnica da mochila, collemos a velutina e o que facemos é pintámola con un veneno que non é para nada tóxico, que na colmena simplemente duraría o que son alrededor dunhas 2-3 horas, na colmea, perdón, no que sería o nido da velutina, e infectaría todo o nido e como consecuencia morrería, pero leva o seu tempo, leva as súas horas facelo, pero bueno, é a única forma que temos pois de paliar un pouquiño o efecto dese ataque da velutina que temos no colmear. Bueno, dependendo da floración, vale, podemos obter diferentes tipos de mel. Que pasa? Como vos expliquei antes, dependendo do tempo, pode vir a flor antes, non pode vir máis tarde, pode ter a flor, por exemplo, a non producir néctar. Entonces, na zona onde estemos nós, pois temos a sorte de que, bueno, Galicia, temos todo tipo de flora. Temos érica, vale, que sería o carrasco, do toxo tamén aproveitan algo, temos eucalipto, temos o castiñeiro, temos o carballo, vale, o Quercus pirenaica, o Quercus robur tamén, vale. Entonces, as abellas aproveitan de todo, é dicir, aquí en Galicia temos a riqueza da flora e sacamos unha mel a maior parte das veces multifloral. Que pasaría? Por exemplo, se é unha zona moi concreta, por exemplo como esta, ahora mismo tendríamos moita mel, que sería eucalipto, vale, mezclada con érica, que sería o brezo, co carrasco. Entón, é unha mel que é moi dulce, vale, ten mogollón de vitaminas, e vale tanto como para catarros, dolores de garganta, infeccións intestinales, etc. Vale, é un aporte, aparte aporta moitísima enerxía por as mañás, é un aporte moi bo. Esa mel, por exemplo, é moi rica, moi dulce, a xente que lle gusta e a xente que non. Despois temos, por exemplo, a mel de castiñeiro tamén, que temos castiñeiros tamén aquí máis abaixo, tamén da que aproveitan, é unha mel que o sabor é un pouquiño máis forte, é máis especial, é a xente que lle gusta máis, a xente que lle gusta menos, soe ser a que menos lle gusta a xente, porque queren mel que sea, bueno, máis doce que amarga. Pero bueno, é unha mel que tamén é moi boa, ten moitas vitaminas, e aporta moito ao noso organismo. E despois, bueno, pois todo o que podemos sacar do carballo, do toxo e de diferentes flores que existen na flora, que hai mogollón delas, pois bueno, eso todo que fan elas é ir recolectando néctar, vano xuntando e bueno, saliría unha mel multifloral, que tamén, por certo, é moi rica. As contras que ten tanto para as abellas, polinización e demais, como sabedes, a abella, bueno, contei vos antes que é un insecto, un ser moi importante tanto como para a vida humana, como para a fauna animal, como para a flora, como para todos. Vale, xa o dicía Albert Einstein, que sin as abellas nós non duraríamos nada. Entón, que pasaría? Ahora a Vespa velutina, vale, antes mostreivos o que son as arpas, a Vespa velutina o que está é atacándonos continuamente. Ahora mesmo xa estamos empezando a prepararnos para ela, xa fixemos o trampeo primaveral, vamos a facer outro tamén en outono, e agora que estamos preparando xa as arpas para cando empece ese ataque masivo, pois poder un pouquiño palialo, vale? Que pasa? Cando a Vespa velutina está atacando, a abella non sale, entonces aí xa se acorta moito o ciclo tanto de recolección de néctar como de polinización. Entonces aí están parando un pouquiño que sería o que é
bueno, o ciclo importante que vos comentei antes, de que gracias a ela, bueno, pois temos os mellores frutos, etcétera, etcétera. Bueno, cando tamén se utilizan fertilizantes no campo, vale, tanto para a ganadería como para os cultivos, o que pasa é que as abellas, no momento en que van aos cultivos, suele pasar que si teñen algún fertilizante químico que, bueno, están intentando prohibilos e demais, a abella que fai recolecta néctar ou recolecta polen, ese polen ou ese néctar leva a colmea e que pasa? As colmeas morren. En zonas onde hai moita ganadería, moito cultivo que utilizan eses fertilizantes químicos, o que pasa é que morre unha media de un 30 ou un 40% das colmeas, e iso é unha catástrofe, tanto para calquera apicultor como para a flora. Entonces, bueno, hai que intentar pues, utilizar os fertilizantes que sean menos nocivos para elas, bueno, en xeral para todos, porque ao final elas axudanos a nós axudamos a elas, canto menos nocivos sea, mellor. O que nos aporta, por exemplo, ao vir traballar, as horas aquí pasanse voando porque é un estado de tranquilidade, un estado de paz, aquí non te molesta a nadie. E claro, ves ás 8 da mañá, ves ás 9 da mañá ou incluso antes, e cando te das de conta dices, que xa son as 2 da tarde, claro. É un pouco a maneira que ten de, tanto de distraerte como de facerte saber todo o que te rodea, é dicir, explícome, por exemplo, temas de plantas, temas de polinización, a flora toda que nos rodea, os beneficios que nos aporta, etc. Pois, eso foi un pouquiño tamén o que nos levou a, pois, vamos a investigar un pouco máis, vamos a indagar un pouco máis. O ideal en este traballo, bueno, como en todos os outros, é pois, estarse formando, reciclándose cada pouco, aprender cousas novas e mellorar e avanzar.